Na Pobra do Caramiñal iniciáronse por vía de emerxencia as obras de reparación do Paseo dos Areos. A actuación asumida polo Concello supón un investimento de preto de 90.000 euros. O Concello da Pobra do Caramiñal xa iniciou por vía de emerxencia as obras de reparación nun tramo do Paseo Marítimo dos Areos tras detectarse un risco serio de derrubamento. A acción continuada dos temporais, mareas e correntes mariñas provocou o lavado progresivo da cimentación do muro, o que acabou descalzando a estrutura e reducindo a súa estabilidade nun tramo duns 90 metros. Esta situación, segundo afirman dende o Concello, precisaba ser atendida canto antes. Estas eran unhas obras das que se teñía que facer cargo unha administración diferente á local, pero bueno, dado que isto pois non sucedía, pois decidimos desde o Concello pois facernos cargo nós, dado o perigo que se estaba supoñendo para os viandantes que pasaban ademais continuamente por esta zona, a pesar de estar valada. Ante este escenario, segundo afirmou o alcalde, decidiuse por impulsar unha actuación de emerxencia para reforzar a cimentación e evitar o colapso da infraestructura, asumindo ademais o custo da intervención, o cal ascende a case 90.000 euros. A obra foi por emerxencia, nos supón un gasto considerable, sabedes aí o cartel, ademais quixemos incidir precisamente en que a obra está financiada polo Concello porque, como dicía antes, non nos correspondería a outras administracións, pero non podíamos permitir que pudera pasar unha desgracia. O paseo levaba valado dende mediados de xaneiro, cando se detectaron os primeiros danos tras os temporais do inverno. Dende entón realizouse un seguimento técnico continuo da evolución da estrutura. A situación deste paseo no informe que fixo o arquitecto, pois falábase de un perigo de derrumbe inminente, non? O sea que había que facer frente sí ou sí a esta obra e de forma o máis urxente posible. Os traballos comezaron esta semana e avanzan a un ritmo acelerado. A actuación consiste no recalce da cimentación mediante a inxección de formigón e na construción dun muro de contención que permita estabilizar a estrutura. Xa comezaron a traballar o luns mismo, fíxose un proxecto moi rápido, un plan de seguridade tamén que xa foi en seguida, e as obras, como decía, empezaron o luns e van a un paso pois acelerado, máis ou menos sobre 15 días, a ver se antes de Semana Santa poden estar rematadas. A previsión é que, unha vez rematada a intervención, o paseo manteña o mesmo aspecto que tiña ata agora, pero cunha estrutura máis segura. É unha obra de consolidación do paseo, se vai a inyectar o formigón na zona de debaixo, facer un muro de contención para asegurar o muro e despois, bueno, facer frente aos daños que había pois na zona mesmo do paseo para, o sea, volver a botar a mesma plaqueta que estaba e bueno, poñer o paseo máis ou menos pois na mesma situación que estaba, pero seguro. Dende o Concello avanzan que continuarán reclamando ás administracións competentes que asoman o custo dunha actuación que consideran imprescindible para garantir a seguridade da veciñanza. As administracións competentes neste caso pois demoraban, pensamos que isto ademais iba a ir para longo, ese foi a razón principal de que nos fixéramos cargo desta situación. Por suposto que vamos a continuar falando cas administracións e reclamando pois eses cartos que agora vamos a invertir. O obxectivo é garantir a seguridade da veciñanza e estabilizar a estrutura para que o paseo poida recuperar a normalidade canto antes.